vou ler tres textos. Desenvolvín a miña vida, digamos, a miña vida relacionada coa escrita, esencialmente nos territorios da poesía, o relato curto e o romance ou novela. Ao propio tempo, a miña actividade céntrase tamén na investigación histórica da fotografía. Teño publicados libros de poesía, como dixen, de relato curto, 2 novelas, 3 libros de relato curto e penso que son 7 ou 8 libros de poesía. Teño 2 libros de fotografía e varios artigos, a punto de sacar agora un libro sobre historia da fotografía e outro de historia da fotografía centrado na figura dos Pacheco, un tema que foi, por outra parte, o da miña tese de doutoramento lida na Facultade de Ciencias de Comunicación, da que fui profesor de Santiago de Compostela. Digo, vou ler 2 textos, un texto de natureza, pois, do que podíamos chamar poesía en prosa, outro estritamente tamén poesía, os 2 pertencentes ao meu libro, ao meu penúltimo libro, 1968, que saiu publicado no ano 2018, justamente cando se cumplían os 50 anos dos acontecementos do 68. Este libro, 1968, reflicte sobre, non tanto sobre os acontecementos acontecidos ou ocorridos na Universidade de Santiago, na que nese momento estaba, senón máis ben, digamos, do tempo de 1968, que non só en Santiago de Compostela, senón en Francia, en Alemanha ou en Estados Unidos, marcou toda unha época. Este libro é un libro que alterna a poesía e a prosa, tenta, xa digo, desde o presente, facer unha reflexión sobre ese tempo, por unha parte, a procura da liberdade, no caso concreto do Estado español que vivía baixo unha ditadura, en outros lugares, como era o caso de Francia, no caso de Alemanha, ou no caso de Estados Unidos, que posuían democracias, digamos, formais, no desexo de dun maior ensanchamento, dun maior alargamento da noción de democracia. Digo que vou ler, xa digo, 3 textos. O primeiro, xa digo, do libro 1968, que está estruturado como se fora un diario, un libro que un poema, digo, que se titula 28 de novembro e que reflicte sobre o terror innato á ditadura. O terror: pedra, paseio, berma, solo, chao, pavimento. Feltros dérmicos destruídos entre secrecións vermellamente desoladas. Torrón. Estruturas calcarias cravexadas na arxila. Osos húmeros, fémures, metacarpos, clavículas, abrasados no fogo primordial da apocalipse. Cabeira. Decrepitude de esencias inmaturas, continuidade sobrevivente ao fin das eras. A bóvada cranial, vacuidade universal do pensamento, espazo onde o cerne se vacía, onde o nada se enche. O terror, a imposibilidade de eficacia da máscara, o voo vertical de seres desprovidos de asas, cornixa, perpiaño, xanela en movimento de voraxe. Joseph Conrad, o horror, o horror. O Santo Oficio reproduce a súa efixe na lama dos illós. A alusión a esas figuras que descenden verticalmente é unha lembranza do estudante Enrique Ruano, asasinado na Dirección Xeral de Seguranza en Madrid, cuxa versión oficial foi que el se tirou pola xanela. Parece ser que a versión máis verosímil é que, máis que tirarse el, tiraron. Este é
un poema, estrictamente un poema poético, digamos, non un poema en prosa, un poema en poesía, en verso, e de unha natureza máis persoal, e que, en certa maneira, dun punto de vista máis intimista, pois narra ou tenta reflectir unha circunstancia persoal. Titúlase Praza da Quintana, 4:30 da madrugada. Irei contigo a comarcas poboadas por insólitos seres que pentean os seus cabelos louros sobre regos e viven no subsolo. Irei contigo a cons, a ribanceiras, a portos onde zarpen naus impremeditáveis, per terras enchidas de vacío e de perda, a desertos sagrados, a exilios paleolíticos, porque non há paisaxe na terra nen en Ítaca que posa acobillar toda a miña tristura. Sobre a pedra afanada de paredón infindo, de clausura, de rella, xelosía e mágoa, a música agatiña na Praza da Quintana. Irei contigo cabalgando o cántico e os ollos embazados na lembranza de tropas literarias, a illas onde apenas a morte posa sobreviver. Como antigos imperios mudados hoxe areia, esmorezo entre lousas forxadas na soidade. Irei contigo, Dylan, sobre a pedra dos séculos, alí onde a imprecación sela a súa voz, onde o gas do universo dobra sobre si propio, onde a noite cobre con lousas frías a esperanza e a dor fica por sempre agonizante. E finalmente lerei un texto en prosa, un texto que pertence ao libro Tres poetas en estado de alarma, un libro que, como o seu propio nome indica, é a conxunción de os textos de tres persoas, Carlos Negro, Xosé María Álvarez Cáccamo e eu mesmo. É un texto que sae, xa se di aquí, en estado de alarma, cando se está producindo o confinamento, é dicir, ese confinamento debido á pandemia que comezou se non erro, o 15 de marzo, os idus de marzo, o día que mataron a Xulio César, e que se prolongou durante, pois, creo lembrar, pois durante 3 meses e algo. Casualmente, pois Carlos, Pepe Cáccamo e máis eu falamos da posibilidade de sacar un libro e unha reflexión sobre ese tempo. Eu, pois, nese libro recollo, creo que son 10 textos en prosa, e un deles é este que vou ler. Nesos textos reflectíase sobre diversas circunstancias que a pandemia nos fixo viver e tamén sobre cousas acontecidas non fora do noso país. Este texto que vou ler titúlase Rúa 38 Este, confluencia con Avenida de Chicago, e está encabezado por unha cita do cineasta Spike Lee do ano 2018. A cita di: Estados Unidos foron construídos sobre o xenocidio do pobo e a escravaría. O texto, xa digo, un relato breve, di así. O día 25 de maio do ano 2020, na paraxen de autocarro situado na confluencia da Rúa 38 Leste coa Avenida de Chicago, en Minneapolis, USA, George Floyd, culpado de pasar moeda falsa, $20, morreu asasinado por Derek Michael Chauvin, policía branco, guarda de seguranza nunha boate e posuidor dunha vastada carreira criminosa que abranxía 18 denuncias por maus tratos, algunhas cartas de apercibimento, diferentes sancións e varios tiroteos con resultado de morte, porque as autoridades arboran unha grande neglixencia na escolla do persoal encarregado de manter a observancia da lei e da injustiza.
Após a súa inmovilización, baixo unha viatura policial na cual sobresaía apenas a súa cabeza, Floyd aturou durante 8 minutos e 46 segundos, espetados no seu pescozo, os xoellos de Derek, que vagarosamente foran interrompendo o tránsito regrado de sangre para o cérebro e de ar aos seus pulmóns. Neses 526 segundos, sucesivamente, George Floyd proclamou a súa inocencia, enunciou continuadamente a imposibilidade de respirar, xulgou inevitável a chegada da morte, implorou, como os crucificados, auga ou calquer outro líquido que minguase o tormento que a morte fronteiriza lle propuxa. Declarou sentimentos claustrofóbicos, reseñou diferentes ámbitos do seu corpo, estómago, pescozo, magoados polas dores, e tamén a súa totalidade, doime tudo. Solicitou, como os que moran no corredor da morte, non ser executado, mais a policía ignora as peticións, pois no seu sangue seguen a decorrer os mesmos fluxos que asolaran o afastado oeste e eliminaran paunís, semínolas, pespretos ou cheroquis. Falou frases quebradas, entre as que aparecían termos como o meu saco, cara, saia de cima, alguén, mai, falecida hai 2 anos, meu xoello, eles vanme matar, até que, en fin, perante o inevitável, ditou a profecía do seu falecimento, en cuanto, probablemente, o pensamento barría fugazmente o que fora a súa vida nos días lonxíncos da súa infancia en Houston, comunidade preta, canastras memorables, touchdowns inesquecíveis, raps enloquecedores, dos tempos nos que era alcumañado Big Floyd, o desempeño que a pandemia xerara ou o deslocamento a Minnesota na busca do comezo dunha vida nova mudada nunha morte permanente. A George Floyd in memoria.